todos un paso para otro más, otro más, otro más, otro más. O mordomo indícalles os movementos os portadores da imaxe de Cristo Rei en Ferrol. Desde hai máis de 10 anos a imaxe é trasladada desde o Colexio Cristo Rei ata a Confradía dos Dolores, desde onde sae en procesión cada luns santo coa Virxe da Amargura. O traslado fano nenos e nenas do colexio, estudantes, acompañados por voluntarios do Terzo do Cristo Rei, como Julia, que é exalumna e ademais colabora nos actos. Tú eres aspirante o monaguillo? Monaguillo. Vale. Aspirante ou monaguillo? Monaguillos é como lles chaman os terzos ata que fan a comunión. A partir de aí, dos 9 e 10 anos, son aspirantes. A uns pasos deste punto, a Praza de Amboaje de Ferrol, está o local da Confradía da Mercé. Javier leva 16 anos sendo membro dela. Hoxe tócalle recortar a oliveira que sairá en procesión. Tamén se encarga, entre outras moitas cousas, de axustar o tamaño dos capuces que sairán en procesión. É capital que os ollos queden á vista. Hai que cortar, montar e desmontar a estrutura plástica. De momento leva máis de medio cento. Os ollos están mal colocados, es decir, hai que subirlos un pouco máis para ajustarlo. Justo a cinta que ten aquí abaixo, xa va véndose, pero bueno, un poquito a poquito máis. Na Confraría da Mercé de Ferrol son máis de 400 confrades. Este ano, ademais, bateron marcas con máis de 60 novas incorporacións. Ter tanta xente para nós foi abrumante. Non nos chegaban as cousas, non nos chegaban os cordóns, os cinturóns, así que a verdade foi un pouco estresante, pero agora xa está todo máis que nada encaminado. Encamiñado tamén vai o traballo para a Semana Santa en Viveiro, declarada de interese turístico internacional. Hai moito que perfilar detrás dos pasos para que todo estea a punto nos días sinalados. Desde planchar tantísimos hábitos, solo na procesión da Esperanza xa van máis de 300 hábitos de cofrades. En cada unha das procesións temos os seus traxes. Logo está a preparación dos achós, a preparación das andas, o que son as gualdrapas de tambores, preparar todo o que é o artificio de cada achón co seu correspondiente farol, un largo, etcétera, de traballo. Traballo tamén nas candeas. Cada localidade, cada confraría pide unhas determinadas. Cada paso leva uns cirios e non outros. Non é sinxelo ás veces conseguir o material que se precisa. Hai unha fábrica artesá de cirios en Santiago, probablemente das últimas que queden en España. Parte das candeas da Semana Santa de Viveiro, por exemplo, entre outras moitas localidades, saen de aquí. E despois os cirios pascuales, unha vez que remata o ano, gárdanse como unha vela consagrada, gárdanse na sacristía nas iglesias. Lo que decías antes. Si non se poden tirar porque son velas consagradas. Que se... Todo listo, todo a punto, como cada ano, na Semana Santa, onde hai moitas mans, na maior parte dos casos voluntarias, colaborando e participando nos detalles para que todo luza nos días destacados das celebracións.